¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol, un espacio que ya saben que lo empleamos, lo utilizamos para hacer un repaso de la actualidad de diferentes ámbitos de Ferrol, de su comarca y también de sus barrios, como vamos a hacer hoy. Vamos a hacer un repaso hoy por la actualidad de uno de los barrios de la ciudad de Ferrol, concretamente el barrio de Esteiro, y qué mejor que hacer este repaso con el presidente de la asociación vecinal de esta zona de Ferrol, con Miguel López. Miguel, buenas tardes y gracias por estar aquí acompañándonos una tarde más. Hola, buenas tardes y gracias a vos por convidarnos una vez más. Bueno, hay que empezar hablando de una información de la que teníamos conocimiento hace pocos días acerca de las subvenciones que otorga la Diputación, ¿no? Concretamente las referidas al año anterior, a 2012, porque parece que no hay mucha satisfacción y mucho contento desde la Asociación de Vecinos de Esteiro, ¿no?, en este asunto. Bueno, non só da Asociación Vecinal de Esteiro, tamén outro día os fixeste eco de a mesma queixa que formulaba a Asociación Vecinal de San Xoán. Hoxe temos unha reunión a Federación Vecinal Roi Xordo, estamos seguros que algunha das entidades componentes da Federación tendrán a mesma queixa de non recibir ningún solo euro para as actividades do programa que presentamos para o ano 2012. Entonces nos entendemos que se están asudigando as subvencións con criterios políticos e que o sistema de asudicación permite que se faga así esa asudicación en función do color ou do afín que poida ser unha entidade ou outra. Como nos somos unha entidade que nos vanagloriamos de ser absolutamente independente, pero que tampouco nos calamos diante de nadie, somos unha asociación reivindicativa, non é presunción decir que das máis reivindicativas de Ferrol, pois pensamos que sufrimos un castigo e se nos concede 0 euros cando cumplimos casi todos os requisitos ao 100% en 4 dos apartados que son baremables, en o 5º apartado que permite unha puntuación de 0 a 30 puntos, que son aqueles proxectos que teñen interés supramunicipal, interés provincial, pois de 0 a 30 puntos se nos dá absolutamente 0 puntos, porque se se nos dese simplemente 5 puntos, pois xa teríamos dereito a recibir algunha subvención. Sí. Entón, por iso decimos que nese último apartado, que non está definido, pois é onde se utiliza para xugar a favor ou en contra de determinadas asociacións, en este caso, en contra da nosa asociación. Bueno, esta situación, Miguel, hace que se replantee la asociación las actividades que va a desarrollar en 2013. Claro, os ingresos que teñen as entidades, fundamentalmente, son dous, subvencións e socios. Nos non temos ninguna actividade comercial que nos genere ingresos. Entón, as cuotas dos socios nas entidades veciñais son absolutamente simbólicas. Son un euro por mes. Un socio paga 12 euros ao ano e son socios familiares. Con iso, pois, simplemente se dá para cubrir os gastos fixos das entidades. Cando se quere programar alguna actividade cultural de calquera índole, é preciso acudir aos programas de subvención, tanto municipais como provinciais da Diputación. Se de aí non se obtén ningún ingreso, pois as actividades que estaban pendentes para facerse, se se obtiña ou non esa subvención, pois habrá que deixalas de facelas, porque con os recursos propios non se poden facer. Solo habría unha outra alternativa de poder facelas, que sería cobralas aos que participen nas actividades. Nunha situación de crisis absoluta, en que a xente non ten diñeiro para casi nada, pois dificilmente iba a poder ter diñeiro para costearse actividades de tipo cultural. Por tanto, está claro, isto vai supoñer que o barrio de Esteiro vai a ter menos actividades gracias a que a subvención nos castiga concedéndonos 0 euros. É evidente, non podemos facer outra cousa. Hablamos ahora de actividades de tipo cultural. Son en ese ámbito onde afecta a estas subvenciones, en el ámbito cultural. Sí, porque só hai dous programas aos que se poden acceder. Hai anos, unha son investimentos e outra son actividades. Hai anos se podía acceder aos dous programas. Podías plantear temas de investimentos, de melloras no local ou adquisición de material, de feito, por exemplo, un equipo de megafonía, ordenadores, tal, eso se iba ao programa de investimentos. E outro é actividades. Desde xa hai máis ou menos 8 anos, solo se pode ir a un deles, hai que escoller. Nos normalmente estamos escollendo ao das actividades.
Entonces, ese é o que se nos dice que non hai subvención, polo tanto, é aí nas actividades donde vai a supoñer eso. Quero decir que as actividades que desenvolve o tecido asociativo de Ferrol veñen a supoñer o 40% das actividades culturais, deportivas, recreativas que hai nas cidades. Se iso non se subvenciona desde os organismos públicos, se xa Concello, Deputación ou Xunta, que tamén ten as súas propias axudas, pois iso é imposible de mantelo. Iso é imposible de mantelo. Por lo tanto, se a política vai a ser en recortar en subvencións de actividades culturales, pois deixarán de facerse, o que vai a supoñer xa, se xa a falta de traballo, pois tamén a falta de actividades de ocio a que poidan acudir de maneira gratuita, gratuita entre comillas, porque está subvencionada con o diñeiro que pagamos todo o mundo dos impostos, porque o diñeiro non é de quen goberna a Diputación, é de todos, dos que gobernan e dos que están na oposición, e dos que votaron e dos que non votaron. Con os impostos que pagamos todos, hai unha cantidade de diñeiro que a Diputación destina a subvencións, non é de nadie en particular. Por lo tanto, estar facendo favoritismo en función de un color, pois estar destinando de mala maneira o diñeiro que é de todos. Bueno, e por lo tanto, as alternativas que se plantean son unha, cobrársela a los socios, digamos, que es una alternativa, digamos, negativa en este momento de crisis, y hay otras que habría que imaginarse, ¿no? Otras alternativas habría que, digamos, romperse la cabeza, entre comillas, ¿no?, para llevarlas a cabo. Sí, tendríamos que, si hay voluntariado, de decir, aquellas que necesiten monitores, si hay monitores que trabajan de manera voluntaria, pues se podría mandar a actividad, pero si son traballadores, ou sea, voluntarios, non, por xa, penso que cando un fai unha actividade, excepto que xa sea unha persona que acabou a súa vida laboral ou que aínda non empezou, as persoas que están en unha vida laboral, cando fan un traballo, deben cobrarlo. Por lo tanto, as actividades se deben pagar. A única maneira é cobrándoas, que non o faremos, non iremos, a suprimiremos, pero non as faremos cobrando, ou senón sería en plan eso, ONG, que alguna persona fora de maneira voluntaria. Eso non creo que vaya a suceder, por lo tanto, desgraciadamente, durante este ano, o 2013, porque as subvencións que recibes como programa do 2012 son para desenvolver actividades no 2013, pois teremos que deixar aquelas actividades que non foron obxecto de subvención. Ademais, o que si lle pedimos á Deputación, que agora volva a suceder o mismo, estamos agora en este momento, termina o plazo a semana que ven, de solicitar as subvencións para o ano 2013. E se volve a falar do interés provincial, pero non está definido para que é interés provincial para a Diputación. Por exemplo, nos no noso programa falábamos de recuperación de tradicións, incluso que trascenderan o ámbito comarcal e o ámbito que foran de ámbito galego, non? Eso debería ser de ámbito de interés provincial, debería ser o sector de subvención, non o é así. Unhas xornadas que tiñamos pensado facer de sociosanitarias, bueno, pois eso supoño que teria interés provincial, non o está sendo así porque nos deron cero puntos. Pero agora o que pedimos é que se defina para o goberno da Diputación Provincial que actividades teñen interés provincial, e con cantos puntos se valora cada unha, porque así temos as unhas reglas de xogo que conocemos todos e nas que nos podemos mover. Pero como eso non está definido, pois vai a volver a ocurrir que para o ano que ven, estou seguro que aquelas asociacións que protestamos e nos movemos este ano, sí vamos a recibir subvención, pero as que non se moveron, pois volverán a non recibirlo o ano que ven. Entón, isto é unha maneira arbitraria de estar xogando a un politiqueo que nos non nos parece xusto. Bueno, sin duda, una de las preocupaciones de la asociación son las actividades que pueda desarrollar con o sin ayuda, según las circunstancias, y hay otras preocupaciones, Miguel, que también son propias de cualquier asociación vecinal, como es la situación del barrio. En este caso, en Esteiro, ¿la situación urbanística ha variado en los últimos tiempos o cómo ha sido, ¿no?, esa evolución? No, o sea, vos que sodes, que recolledes continuamente as nosas queixas, igual que outros medios, sodes conscientes da nosa denuncia continua por o non facer, xa non nin siquiera o mal facer, o non facer da Concellería de Urbanismo e Obras. É unha concellería que en 18 meses está parada no barrio de Esteiro e no conxunto da cidade. É dicir, a cidade para calquera que veña de fora é un desastre. É dicir, non se pode vender Ferrol en ningún lado a unha persona que veña de fora e vexa como está chea de baches, as aceras rotas, continuas denuncias de personas por caídas nas calles, continuas denuncias de automobilistas porque rompen os coches nos baches.
leva un ano no que non se señaliza nin horizontal nin verticalmente, cando cae unha señal de tráfico non se repón, cando rompe unha papelera non se repón. Entonces, a nivel urbanístico, o que é a parte bella do barrio de Esteiro, non se está facendo absolutamente nada, nin se ten ningún interés. Nos estamos denunciando continuamente que con as ferramentas legales que ten o Concello, aqueles propietarios que teñen as súas vivendas ou os seus solares abandonados, ten a ferramenta, ademais de denunciálos para que poidan ser sancionados, ten a ferramenta de iniciar expedientes de expropiación. Non está facendo absolutamente nada, porque para o Concello de Ferrol non ten ningún interés o urbanismo. Estamos vendo o retraso que leva o Urban en Canido. É dicir, non hai o plan de Ferrol Vello. Toda a cidade, o tema urbanístico eleva 18 meses absolutamente parados. Se ten un asesor de urbanismo, que é un exconcelleiro do Partido Popular, que non sabemos cal é a súa función. Desde logo, a nós se nos escapa que é o que está facendo. Entón, a nosa opinión do que está facendo a Concellería de Urbanismo é absolutamente negativa, porque non está facendo nada no noso barrio, nin nos outros barrios. De feito, ademais, nos temos solicitado entrar na Comisión de Seguimento do Plan Urban, porque unha parte do ámbito geográfico da asociación está comprendido dentro do Plan Urban. Na Comisión de Seguimento do Plan Urban hai como 40 e tantas entidades, algunhas nin se sabe por que están aí, cal é o seu interés no Urban. Sin embargo, a nós non se nos dá entrada na Comisión de Seguimento do Plan Urban. Entón, é dicir, hai unha persecución, porque non se reúne con nós, o señor Evia, e logo unha deixación absolutamente de funcións do que é o seu traballo como concelleiro de Urbanismo e Obras. Nós, en repetidas veces, nos temos dirixido ao alcalde de Ferrol para pedirlle que cese a esta persona e nombre a unha persona que teña, primeiro, vocación de traballo, que sea traballadora no seu cometido, e logo que teña interés polo que pasa na cidade, porque eu creo que o señor Evia ten máis que demostrado que non ten ningún interés.